Comezamos outro Estache Bo. Moi bons días, familia. Que tal estades nas casas? Como vai? Mira, a cousa é certa. Se o día empeza ben, dicímolo moitas veces, xa é máis seguro que todo, pois, discorra dunha maneira tranquila e feliz. Neste caso, pensa un pouco. Se tiñes algún problemiña aí, que o digo moitas veces tamén, sácao, porque imos facer unha receita que che vai quitar o mal humor e che vai quitar todo. Primeiro, uns recortiños desas verduras que me van quedando moitas veces, que mira, ata facendo recortes de verduras, no Estache Bo facemos as cousas bonitas. Mira, cousa chula aquí. Mirade, por aquí, porque hoxe temos unha receita moi sinxela, pero que ten as súas cousiñas novas, como sempre, vale? Intentamos, como xa levamos un montón de programas e que vos tedes moitísima idea de cociña, imos empregar pois cousas que nos gusten, pero tamén que nos den unha nova idea. Hoxe temos uns lomos de peixe sapo, pero uns lomos que vamos a meter cunha nube, como medio de clara de ovo e tal. Nube, costra, unha gratinada espectacular para despois acompañar cuns garabanzos salteados. E por eso temos estas cousas chulas de peixe sapo, estes toriños perfectos e bonitos, o peixe sapo é unha auténtica maravilla, sobre todo en textura, un par de ovos, temos aquí os garabanzos xa en remollo, temos tamén un pouco de amêndoa, xa veredes por qué, laminada e en fariña, pemento, allo, comiño, uns tomates deshidratados e secos totalmente, porque agora tamén falaremos de como podemos encontrarlos no mercado, loureiro, cebola e, por suposto, unhas espinacas. Eu sei quen vai a estar contenta hoxe. Que tal, Lidia? Bos días. Bos días, Iván. Que sí, tal? Gustoume. O bodegón. Como que non? O bodegón. Mira, pero é que paréceche que non, porque eu estou sempre así como afiando na navalla, pero eu escoito moito do que me dis, moito, moitísimo. E de feito, bueno, pois hoxe que imos empregar unha gornición que creo que podería, según teño escoitado por ti, que podría ser un plato perfectamente único, que ni siquiera o peixe sapo... Xa está. Correcto, xa non fago falta. Xa non aprecisamos. Veña, abur Lidia, que xa... Non, nin se chocorra, que necesito aquí que teño que seguir empapándome de sabiduría. Mira unha cousa, sí que é certo que hoxe ademais vou empregar unha técnica pois que moitas veces non empregamos na casa, porque vou a poñer as claras a medio punto de neve, para despois meter no forno e facer como unha costra con esa améndoa que quede como, bueno, quede unha textura diferente, un pouco crocante. Por iso creo que vos vai gustar, e sobre todo porque hai veces, que eu que sei, que chega alguén á casa, vale, e di, como fago hoxe? É porque, home, peixe sapo, sí, peixe de calidad, que a veces tamén de prezo, depende do día, anda por aquí, pero podería ser calquer outro peixe branco, e eso é super importante. De feito, a elaboración que fago hoxe ten así unha reminiscencia cun viaxe que fixen a Italia. Vale? Sí, cun viaxe que fixen a Italia, que tamén por iso, inda que pensedes que non, eu comí unha cousa parecida, non era exactamente eso, porque levaba fiunche e outras cousas, vale? Pero é unhas berenxenas medio raras que teñen ali, así como un pouco máis delgadiñas e tal, pero sobre todo levaban tamén esta historia, mirade. O tomate seco, sí, non? o tomate deshidratado. E isto pareceche que non, pero pareceme na cociña algo espectacular tamén. O tomate, mira que ten acepcións o tomate e mira que se pode facer de moitas formas. Hai xente que fai salsa de tomate, auga de tomate. Pódese deshidratar o tomate como neste caso. A veces encontrádelos no súper, por certo, dunha maneira moito máis, como hidratada en aceite. Sí. O sea, deshidrátano, despois meteno en aceite e embótano. Algún día, seguramente, como encontre xa no súper, collo e facemos unha receita con el para que vexades que hai diferentes formas. Neste caso, nós o que facemos para facer aquí a zaragallada despois desa gornición, ímolo meter en auga un pouquiño quente, vale? Simplemente para que se vai hidratando en 15-20 minutos, despois está perfecto para facer ese salteado. Por certo, para un segundo que xa está fervendo aí o auga porque están aí os teus amigos a mí. Teus amigos sempre, mira, un pouquiño de auga quente, vale? Aquí, como a villa miña é potente, pois podo facerse desta maneira. Pero, acordade, sempre un pouco de auga templada. Mira como xa está empezando a cambiar de cor. Bueno, pois que afondan aí, vale? Empezan a hidratarse, despois xa veréis como traballemos e como é a textura. Vale, aquí nós, inmediatamente despois, temos auga a ferver, Lidia. Por qué? Porque sempre o garabanzo, o contrario que a fava e que a lentella, vale? Vai sempre desde a auga fervendo. É un truco que me dixo miña nai inda fai pouco. A ver. Non rifei con ela, pero dixen, a ver, Maruja, espabila.
como me dis isto? O sea, eu levo aquí 2 anos traballando ca cociña e Maruja non me di que alguén lle dixo que se ti pos a remollo o garabanzo dende a auga moi quente, xa casi fervendo, dende o día anterior, nunca máis dan a pel. Ímolo probar hoxe, imos probar se eso é verdad. Sabes o que pasa? Que eu penso, e xa yo dixen a ela, que aquí o que máis importa é a calidade do garabanzo, como con case todo, como con case todo. Bueno, a sabedoría popular hai que prestarlle atención. Sempre, sempre demais. Vale, por certo, antes de que me escorra isto, recortes de verduras, como case sempre, pois o que facemos nós é metelos aquí. Por qué? Porque imos facer un caldiño, vale? Por qué? Porque o garabanzo ese tamén se pode empapar de máis sabores. O garabanzo que, ademais de tal, ten moitísimas cousas para facer. E se temos presa, que a nivel nutricional valenos perfectamente os garabanzos que veñen xa fervidos. Xa sei que a nivel gastronómico pode variar, pero que se temos presa, que non nos tire para atrás, que non temos tempo do remollo, da cocción. E eso tamén é cociña a día de hoxe. A tecnoloxía, a modernidade tal, sempre que collamos unha conserva de calidade, eu son pro conservas. Que pasa? Eu teño garabanzo, moitas veces este caldo que me vai quedar aquí, isto vou non escorrer, emprego para outras cousas. Se fago un caldo de xamón, moitas veces que xa contamos unha vez aquí, para a xente que non estivo, pequenos trucos que son bastante interesantes. Pois, por exemplo, cando facemos un caldo de xamón, Lidia e xente na casa, a min encántame, posiblemente xa o dos meus caldos favoritos, pero que ten bastante potencia, bastante rancio. Se metes 3 ou 4 osos nunha pelouro de, eu que sei, 5 litros de auga, despois ten como un pequeno picor na garganta, se te pasas, se pos unha presa de garabanzos, en serio o que che vou dicir, unha presiña de garabanzos nesa cocción, quitas esas aristas de ácido que che pode picar e tamén fai que ese caldo quede un poquinho máis saborido. Polo tanto, eu emprego esta técnica, pero se mañán, como di Lidia, tes un pouco de presa, non deixes de comer garabanzos, coño unha conserva de calidade e mételle o salteado exactamente igual que vamos facer nós. Vale, como estamos así, hoxe nin rede nin tal, porque non pasa nada, a verdura é pouca e tal, vamos a meter xa os garabanzos en auga a ferver tal e como está aí. Polo tanto, recordamos, garabanzos do día anterior, xa, vale? Postos, neste caso, como dixo a Maruja, que puxéramos dende auga moi quente e 12 horiñas para que todo este no seu afeito. Así que nós, o que facemos agora é un chisco de sal. Hai xente que di que a sal sempre ao final de todo, nas coccións e tal, porque así non deixa a pel. A min xa veredes como vai quedar ben. Así que, cerro isto e agora todo o que podería ser nas vosas mentes, que podería ser unha hora e media, tal, con isto en 15 minutiños a vivir. Eu creo que é algo que teríamos que ter todos na casa, Ola Express. Sí, por suposto. De feito, espera, mira o que vou facer. Antes de que este empece a sacar o vapor de todo, que me acabo de olvidar dunha cousa. Isto porque acabas de poñer, que senón nunca abrimos a Ola, Home, por favor, vale, sí, home, pero xa non che vai deixar. Sí. Mira, home, o Edo ano catapún chimpú, ou xa a propia Ola non che vai deixar facer eso. Cólleme o loureiro e a cebola, porfa. A cebola, por qué? Porque vamos a integrar, porque dirá a xente, este tipo fala moitas veces de que hai que poñer todo o tema da cebola e despois non saca. Pa dentro! Así, rápido, nervioso, como lle gusta a David que faga as cousas. Sí, que xa me estou a pensar. Hai moitas veces que me movo así como rápido, como espídico. O meu cámara, o meu compañeiro David, o Musculitos, dime, non vai a estar rápido, dame que non te collo. Pois non pasa nada, David, vou ir un pouco máis lento. Espera, que a veces que teño así... Estou contento de estar falando ca xente, con Lidia, con estas historias, e claro. Vale, estes pelexos de cebola tamén pa dentro. Isto xa mo quedou por aquí, e agora sí, co loureiro e con esa historia, vamos a facer o que tiñamos que facer desde o principio. Cocer estes garabanzos. Veña, metemos, mirade, metemos aí tamén para que empece a sacar presión. Como está fervendo, isto vai ir recontado, xa vos dixen 15 minutos, despois esperamos un pouco e seguimos. Mirade, agora, vamos a empezar a facer o pochadiño. Mira, é verdad, pero o que dicías antes, se tes un garabanzo, o garabanzo precisa da cebola para facer un salteado, non, un rustrido. Non, pero eu gústame o guisote. E fíjate, se quero unha ceboliña así, tranquiliña, tal, relaxada, casi me dura tanto, mentras corto, e tal, que facer os garabanzos na Ola Express. Digo que tamén na casa, que estos son 15 minutos, despois outros 10 para que baixe a temperatura, é certo, pero telos. E se fas un bo pelouro, tes para facer varias elaboracións. E que ademais non compensa facer unha ración pequena cando facemos Ben, legumes, non? Ademais é algo que podemos conxelar, que conxela ben, que a hora de desconxelar mantén o sabor. Si temos que cociñar dun día para outro porque comemos no traballo, pois é algo que é requentado,
sabe ben, conserva, penso que hai que optimizar os tempos de cociñado, que vamos a cociñar media hora, pois que máis nos dá facer 2 racións máis e ter para outro día, non? Non Simplemente, pero máis que economizar e ter xa tempo, diñeiro, porque enerxía a nivel cociña, a nivel todo, e sobre todo na cabeza que tes. Oxe, que fago? Moitas veces a ti non che pasa que empezas a cociñar, que eu tamén sei que cociñas, que o máis tedioso é que vou facer? Xa non facelo, senón, a ver, para andar atento aos consellos, por exemplo, de Lidia, teño que ser, pois, un pouco que faga varias cousas, non monotemático. Teño que, bueno, pois, se temos elaboracións xa feitas, pistos, como se chama, garabanzos, caldos, e temos conxelado e facemos ese tipo de cousas, facedeme caso. Eso vai vos dar xa unha base de cociña espectacular, base de sabor, que moitas veces xa falamos, o importante é que é cociñar e comer con humor e que che guste e disfrutar dese momento. Que non sexa só un trámite E comer. disfrutar dese momento, vale? Porque eso valo facer toda a vida. E se temos esas elaboracións xa feitas desde o principio, e temos saboridas, vamos collendo llamao, pois eu creo que é moito máis fácil para que sigamos cociñando e ter un pouco na cabeza que isto é un disfrute, vale? É un disfrute. A min encántame a túa frase dos dietantes crónicos. Sigo pensando... Bueno, non a invitei eu, Vale. Está nos estudos científicos, utilizas esa expresión. Bueno, claro, que ti sabes moito, pero non a escoitara na vida. Eu cada vez... Mira, cada vez que me acordo de ti, ou estou falando, que tal con Lidia, tal, estou falando tal... Fatal. Non, eu penso, dietante crónico. E vexo a xente así. En serio, No, en serio, En serio. É moi habitual, Iván. O sea, non te imaginas. Vale, que eso é unha cousa que medio, non medo, pero sí que me dá un pouco de pena. Eu non sei se porque a miña relación coa comida é bastante boa. No seu momento xa teño dito, falo en serio, que eu estaba pues, bastante entrado en grasiña cando era pequeno tal, porque era bastante sedentario, pero rapidamente miña nai colleu a tal, as rendas colleu tamén, agora teño unha relación coa comida moi boa, probo de todo, gústame comer, gústame cociñar, é verdad. Gústame facer deporte. Creo que esta receita é para todos. A mellor receita do Estachebo é que cociñes, vale? Que fagas deporte, que non seas sedentario e que sexas feliz. Esa sería a receita de toda a vida. A partir de aí, bueno, pois, algún dáselle mellor facer arroz, outro fideuá e a outros garabanzos e verduras e cousas destas. Sí, sabes que pasa? Que falabas da relación ca comida, que hai xente, o mellor ti tiveche sorte, non? De que se xestionou ben a situación, o contexto era propicio, non? Pero despois súmanse moitos máis condicionantes. A presión estética, por exemplo. Se ti naces simplemente cun corpo que non encaixa nos estándares... Nos cánones deste século, porque igual, vale. Non ten que ter que ver necesariamente cos teus hábitos, ti podes ter uns bons hábitos ou incluso mellores que outra persoa e non encaixar neses sí, sei o que dixe, por onde vas. Isto é importante. Esa presión estética fainos entrar en restriccións alimentarias, non? É normalmente cando que se comeza cas dietas, e cando se comeza ca mala relación ca comida, non? As restriccións están moi relacionadas ca mala relación ca comida, porque é o que falábamos no outro programa, de que cando evitamos certos alimentos ou pensamos que non os debemos comer, apetécenos moito máis, non? Isto pasa sempre. Certo é, porque é como que che prohíben, como rapaz, non toques aí, a tocar aí, non que va. Sí, eso é verdad. Totalmente, pois pensa que os dietantes crónicos restriccións levan 1000 en riba. Entonces, con cada nova restricción, cada nova dieta... Na súa cabeza, inventan esas restriccións directamente, non? Bueno, socialmente tamén, pero que as meten, o sea, que non moitas veces empuxan a eles mesmos. Sí, a veces pode ser autoimposta esa restricción, pero moitas veces pode ser por parte dun profesional da saúde, quero dicir, que lle pauta unha restricción. Que lle pauta unha restricción. Claro, entonces, con cada restricción, pois, peor relación con eses alimentos restringidos cando me enfrento a eles. Claro. É un tema complexo, pero normalmente a maior número de dietas na vida, peor relación ca comida e peores hábitos alimentarios. Tamén, pero autoestima e outras cousas, claro, factores psicolóxicos. Vale, eso un pouco iba eu tamén por aí, que os factores psicolóxicos inventan moito. E de todas formas, vou a confesar tamén, deixa de botar un pouquichiño de sal aquí, isto fai un ruido que mete medo agora, Vale, vou a confesar unha cousa. Primeiro, un pouco de sal, como sempre, que deshidrata e axuda a pochar a cebola. Eu, cando me metín no miolo, vale, que isto é importante, cando me metín no miolo, de verdad, que tiña que poñerme a facer deporte, pim pam, foi por culpa dunha rapaza. Estás falando da estética. Non era presión, tal. Estábamos un día, 3 colegas, eu aquí, que era o piraña do grupo, tan tranquilamente, chegou a rapaz e doulle 2 bicos a un, a outro, e a mí non mos deu. Eu dixen, e logo,
Pensei que tiña algo de chocolate en riba, ou que sei. Pois non tiña nada. O que pasa é que a rapaza non lle gustaba estéticamente, seguramente. Un saludo, rapaza. Que tal estás? Se me estás escoitando, mira que partidazo perdeste. Aí atés! Bueno, miña, o máis importante. Vamos deixar que este garabanzo, vale, vaya cocendo un pouco, 15 minutos, que pochemos tamén a cebola e seguimos de contado con eses tomatiños xa hidratados e con todo o receitón que temos hoxe. Non está, chemo. Veña! Veña que ven agora mismo, o calor convencional de toda a vida. 200 grados, ok? E a mallar! Veña, agora que temos o forno aceso, vai empezar a coller un pouco de calor para acabar a nosa receita que xa vos dixen que ten agora o toque máis especial de todo, vale? Así que temos a cebola pochadiña por este lado, xa tranquilamente é bonita. Temos esos garabanzos. Funcionou o truco de Maruja. Como? Maruja é increíble, macho. Eu flipo por colores. Maruja! Bueno, vamos a deixalo conto así, non sei porque non me dixeche antes. Vale, eso por aquí. Un alliño que imos relar tamén para esta cousa. Temos, mirade, que isto é a cousa bonita tamén, esta auga valía tamén para un caldo. Tamén é un caldo, está saborida, é dicir, ten ese rezume que deixou o tomate, que se foi hidratando, e mirade como cambiou a cor. Ímolo meter tamén nesa tal. De feito, mirade, vou facer unha cousa. Vou meter isto aquí, porque xa ten lume bastante, xa teño pochadiña, vou na cambiar. Cousas miñas, pero este lume ten demasiada potencia. E o que vai levar isto, o máis importante para min agora, é o tema do peixe sapo. Mirad o peixe sapo. Temos por aí unha... Eso, esa tábua. Mira como xa me coñeces. Vale, vamos a deixar isto por aquí perfectamente e vamos a poñer. Mirade, peixe sapo. Todo o mundo coñece isto. Hai moitas veces que falamos. E que é iso que hai unha cousa que lle chaman xuliana? Sí, hai un peixe moi parecido. Ah, sí? Sí. Moi parecido o peixe sapo, moi parecido, pero na súa pel interior da barriga, esta ten unha pel negra, mirade que ainda ten restos, podese ver aquí. Sí. Vale, compañeros, a ver se podemos ver ese cachiño negro que lle queda. Teñen unhas teliñas que non simplemente son así, son as que recubren o seu ventre, vale? Sí. Esa é negra, é un peixe sapo auténtico, senón é unha xuliana, vale? Ou chamanlle peixe sapo doutra tal, vale? Que pasa? Son moi parecidos? Sí. Son iguales? Non. Vale, a carne máis firme a do peixe sapo. Por lo tanto, sobre todo que non che vendan gato por lebre, que non... A ver, vou decir, a miña experiencia non é que pase iso. O sea, eu non teño na miña cabeza que un peixeiro me quixera tal. Unha vez, pero non vou falar del, non me vou quedar co malo. Vale, unha vez que me quixo dicir que estaba algo fresco, non estaba. Debo pensar, este rapaz non se entera de nada, igual se me enteraba, pero bueno. E o que vamos facer aquí é dúas cousas. Podemos sacar directamente ese oso que moitas veces se nos dá ao toriño, mirade, que podemos ir premendo, sacando, pero porque non quero que se desfaga de todo, o que vou facer eu é unhas toradiñas e desflipar, tío, mirade. Unhas toradiñas ben bonitas, vale, como a estas. Tede cuidado e faced as cousas ben, xa verá, mira que lomos me van quedar. Vale? O peixe sapo é outro peixe tamén moi ben aceptado pola cativada. Por que? Por que? Polas piñas. Polas espiñas, macho. Este parece que tal. Por eso eu digo que son ainda algo cativo. Porque pasa xustamente iso, vale? A cativada non lle gusta as espiñas, non tal, e sobre todo porque a carne é super... Como che diría eu? É unha carne moi prieta, moi de parece tenreira, se me descuido en a textura. Mirade como estamos a facer, uns medallóns super sinxelos, vale? E o que facemos directamente é recorrer ese oso. Eso vamos a deixarlo por aí, que con estos é máis que suficiente. Porque imos facer unha cousa ben interesante, xa veredes. Deixame poñer eso por aquí, voulle poñer tamén un pouco, vou baixar o lume de todo, neste caso, para esta cebola, vale? Teño tostada como quero e non quero que se me siga queimando. Perfecto. Eso aí. Mira o que facemos agora. Lidia, a máis teño ganas de que me digas. Vou sacar xa este aparello por aquí, vou deixar todo perfectamente posto, un cachiño de tal, a ver, eu calculo máis ou menos así. Mira, que se poña despois. Ai, directamente para que non se me pegue, eso aí. E o que vou facer agora é a camiña esa. E a ver que é o que me digas tamén, porque sempre tes historias na túa cabeza, no teu miolo, vale? Co tema dos ovos, vale? Mentre eu teño que facer agora a punto de neve un par de historias. Que vas a empregar só as claras, claro, entendo. Se vas a facer a punto Neste caso, vou empregar só as claras. E que vas a facer ca xema? Vas a... A xema vou na quedar aí, pero sempre digo o mesmo, Vou na quedar aí, pero sí que é certo que eu a xema vou na empregar despois.
O sea, non te penses Ollade que... na casa, para cascar o ovo non cascou no mismo recipiente co que bota o ovo. Certo. Bueno. De feito, vou lavar as maus, xa que me dis así, non sabes a que hai xente tal. Sigue contando. Vale, e lavas mans, moi ben. Pois mira, a xema e a clara teñen composición nutricional diferente. E ás veces, xa se fai cada vez menos, pero ainda queda ás veces esa idea de que na xema está o peor do ovo, que hai que quitar. Ás veces cando pois hai xente que fai tortilla e bota pois máis claras que xemas, non? Tendolle medo ao colesterol, tendolle medo á graxa. Xa comentamos algunha vez, pero facemos un recordatorio de que aínda que na xema está o colesterol do ovo, sabemos que o consumo moderado de ovos non eleva o colesterol na maioría das persoas sanas, non? Non é algo que teñamos que contar, nin que teñamos que terlle medo como pensábamos antes. Temos que poñer o foco de atención antes en 1000 cousas antes que na xema do ovo. Por favor. Que a xema non só ten graxas, non só ten colesterol, ademais tamén ten ácido leico, o mesmo tipo de graxa que ten o aceite de oliva, non só ten colesterol. Pois eso non sabía. Vitaminas, as vitaminas do ovo están casi todas na xema, A, D, a E, a K, os minerais como ferro, como calcio. Pues, non só estamos tirando graxa, estamos tirando a parte nutritiva do ovo. En a clara está a maior parte da proteína, pero a xema ten proteína tamén, Quer dicir, non só está na clara, o que pasa que a clara maioritariamente é proteína en pouco máis. É proteína. Proteína de calidade, Vale. Unha vez estábamos a falar, creo que é bastante interesante isto, estábamos a falar tamén ou comentando que a nivel nutricional o ovo pode ser a cousa máis completa do mundo. Sí. Bueno, a máis completa do mundo non, pero... Non, porque a máis completa do mundo non é un ovo. No, pero sí, é unha proteína de alta calidade, económica e versátil, que moitas veces parece que se lle dá máis valor, por exemplo, a carne, como que a carne alimenta máis, non? Pois a clara do ovo é unha proteína de mellor calidade que a da carne, é moito máis económica, que moita xente ten na casa, ademais, que ten ovos da casa. Pois que é perfectamente unha comida nutritiva, pois os ovos con as verduras, pois cun arroz, co que sexa, non? É unha comida nutritiva, non é máis nutritiva meter a carne, non? Eso só dicimos sempre. Mirade, vamos aló, porque isto mete medo agora, sí que sí. Agora, eu o que fago é un chorriño de aceite nesta base. Mirade como vai, Vamos a meterlle unha sal pimentada aos nosos cachiños que vayan a ir xa para aí. Mirade que isto non pode ser máis sinxelo, porque isto na casa é moi importante. Como se fai ese receitón? Mira que cousa sinxela, máis chea de gracia. Para aquí, tacatá. Mirade, imos metendo isto. E valo facer ti, porque a min gústame moitas veces que, claro, como el ten moita mao, como el ten non sei que, ten aquí, por favor. Mira que vamos rapidiño, pero non pasa nada. Colle unha culler, que che vou dar eu agora mesmo, sí? E o que vas facer é directamente aquí, mentras falaba un conto, están postas no seu sitio, vale? E agora, cunha culler, non precisamos nada máis, unha cullerada en riba de cada historiete. Veña, xa verás. Sen medo, vale? Non quero que tal, sen medo. Unha cullerada, aí. Mete, que tal? Que caia por... Estiro ou non? Sí, sen problema. Exactamente. Que colla, mira, eu vouche facer ista. Que vaya por aí, xa verás como vai quedar despois, que se vaya como cubrindo, daste conta? E a partir de aí, acaba eso, porque eu quero xa rapidamente agora sí, meter isto para aquí e facer o seguinte, que é cortar estes tomatiños. Mirade, tomatiños que imos ir cortando, que son unha auténtica maravilla. Vale, por qué? Porque xa teñen o seu tal. Hai algún que parte que hidrata menos que outro, tamén cho digo. Pero mira, isto. O tema de meter o tomate seco é máis un tema de conseguir unha textura, non? E sabor, que están super concentrados, pero sí, evidentemente, é morder outra cousa. É como ir metendo cousas xusto, está ben seguido aí. Mira como me está gustando o que estás a facer. Na casa, que Lidia tamén, que non está cociendo todos os días, fai o que lle dá a gana, porque estas son receitas que fai todo o mundo. E eso sí que é o que máis me gusta a min. Vale, polo tanto, eu agora o que fago é volver meter lume aquí. Mirade como vai ir a cousa, ben xinxela. Como ves? Mira, eso está perfecto, sí. Lidia, perfecto. Vale, mirade como está a quedar. A ver se podemos ver todos. Aí. Déxame a culler un segundiño que imos facer unha cousa. Isto, simplemente, aplanar este. Para que se vaya, eso é, que se vaya metendo por todas partes, que baixe. Eso é. Só porque así non tiramos nada. Eu sabes que son de aproveitar todo na miña vida, aproveito. E que vaya caendo. Eso está perfecto. E agora, un pouco de esa améndoa por riba, que vai facer que croque. Que rico. Vale, eso é. Xa ten sal, vale?
Mira, mira, E mira que rebozado máis interesante a nivel nutricional, entre froito seco. Sigues, por aquí, metemos... Este tamén. Ese, unhas pouquiñas, para que sean bonitas. Veña que metemos, que isto vai rapidísimo. Aí estamos, vale? Temos todo feito. Eu agora, como vedes, empezo a bulir. Por qué? Porque isto é tan sinxelo como meter un salteadiño de garabanzos. Vamos para aí xa directamente a metelos aquí. Eses garabanciños que estaban con nós, metemos. Se queremos un pouquiño desa auga tamén nos vai valer. Mira, dese tomate, perfecto, por aí. Aí o temos. Seguimos traballando nesta historia. Temos, por suposto, un allo importante, mirade, para laminar e darlle o toque. Dame o pemento e o comiño, por favor, as especias para aquí, que isto é importantísimo que leve. Oh, maravilloso, maravilloso. Ese alliño ben cortadiño, mirade como bulo e como se fai unha receita nun pispás. Para aquí, toma para ti, e só me queda coller, e todo o mundo sabe, comiño, por certo, esas cousas chulas, as espinacas pa dentro. Vamos a meter unha remexida. Aquí vai, ó. Aquí vai. Isto, mira os ulidos. Quítalles a goma, perfecto. Trabállame un pouco, que? Eso, seguimos metendo tal. E o que vamos facer agora é tan sinxelo como eu fago así. Eses cañotos sempre para tal, e como están limpiñas, o que vou facendo é cortar, mirade, camao. Sabedes que a espinaca vaise decontado, é dicir, é moita auga, moitas historias, e vai empezar a facer das súas pouquiño a pouco, ir mermando xunto con eses sabores que xa lle fomos metendo, vale, que é importantísimo. Que moita xente pensa que hai que cocela primeiro, podese facer directamente na tixola. Como? Isto fago... E se faz estas podes deixalas. Se faz un revoltiño, vas flipar. Isto agora, eu falo un minuto con vos, e as espinacas quedan en absolutamente nada. Sabes o que podería ter eu? Unha tixola máis grande, que isto a veces funciona, porque mira agora como estou metendo. Non pasa nada. Se temos un pouco de tino, vale? Vou facer unha cousa ben chula, que é isto, un chorriño de aceitiño por aquí, e un pouquichiño máis desta auga. Vai facer un pouco de vapor, esta auga dos tomates, que non imos tirar os tomates, Mirade, un pouquichiño, esa auguiña por aí, aí, que escorra, e nada, un minuto que temos agora para seguir facendo isto, que non vai durar moito máis. Esas espinacas, se ti non te caes moito mellor, pa dentro, e nun chisquili-chasqui, temos isto xa no seu sitio, no seu punto. Maravilloso, e outro pro forno. Así que, para ti. Vale. Veña, home, que ten que traballar todo o mundo. Metemos no forno 8 minutos, e seguimos. Vamos! Hoxe cociñamos peixe sapo gratinado con garabanzos salteados. Comezamos hidratando os tomates secos cunha pouca auga morna, ao mesmo tempo que metemos os garabanzos postos en remollo dende a noite anterior, xunto cuns recortes de verduras e a folla de loureiro, para cocer nunha ola a presión uns 15 minutos. Mentres, picamos a cebola para rustrir nunha tixola cun chisco de aceite e sal uns minutos, para logo engadir o tomate xa hidratado, os garabanzos cocidos, o dente de allo, pemento doce, comiño e as espinacas, mesturando de seguido o conxunto. Imos con oso peixe sapo, para cortar en tacos e pasar a unha bandexa de forno, salpementando e cubrindo cunha capa de clara de ovo a punto de neve, un pouco de fariña de amendoas e amêndoa laminada, para enfornar ata conseguir a textura desexada. Só queda empratar ambas elaboracións e que comece a papatoria! Mamaiño tren, amigos! Mirade como empratou isto Lidia, como quedou esa nube de améndoa con ese peixe sapo. E ti na casa, xa sabes, colles uns garabanzos, se son de bote dame igual, se non coceos ti nunha ola express, fai un bo salteado e acompaño con esta auténtica maravilla. Peixe sapo gratinado con améndoas. O do está chego, auriño!